O legado de Daniel Castelao volveu encher o Auditorio Municipal de Rianxo na homenaxe nacional organizada polo Bloque Nacionalista Galego. A vila natal do intelectual e político galego acolleu un acto coincidindo co 76 aniversario do seu pasamento. O Auditorio rianxeiro quedou pequeno para lembrar ao considerado pai do nacionalismo galego. No acto interviñeron a portavoz local do BNG, Sarela Betanzos, a deputada no Parlamento de Galicia, Rosana Pérez, e a portavoz nacional, Ana Pontón. A homenaxe comezou cun momento simbólico, a reencarnación de Castelao da man do intérprete Lucho Penabade, que puxo voz e presenza a unha figura clave da historia política e cultural de Galiza. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao foi e é e será un nacionalista galego e, como tal, o Bloque Nacionalista Galego reivindica hoxe aquí tamén neste acto. E non se pode decir ou non se pode pretender manipular a realidade, unha realidade que está absolutamente constatada do que foi e do que é a obra de Castelao. Ata Rianxo desplazáronse persoeiros e militantes de todo o país nun acto no que se lanzaron mensaxes contra o imperialismo e a favor do dereito de autodeterminación, ligando o pensamento de Castelao coa actualidade política. Mais, a pesar de que estos son tempos convulsos, complexos, con desafíos moi importantes para a humanidade, non podemos perder a esperanza. Castelao tamén viviu tempos difíciles, con guerras, coñeceu o exilio, viviu a violencia e a derrota, mas nunca renunciou a esperanza e a razón. Fronte á barbarie, defendeu a política como ferramenta de emancipación. En un tempo no que se banaliza a mentira, no que se normalizan os discursos de odio, no que medra o autoritarismo e no que se viola o direito internacional, lembrar a Castelao é reivindicar a decencia, a liberdade e o dereito dos povos a decidir o seu propio futuro. A choiva non freou a forza militante. Máis de 400 cravos foron depositados no busto de Castelao, situado no Paseo de Ribeira, na tradicional ofrenda floral. Unha homenaxe para reivindicar a vixencia do pensamento de Castelao e o seu papel como referente esencial do nacionalismo galego, 76 anos despois da súa morte.